Outro día máis, outro día menos. Pois hoxe habrá que poñer a tella, non, Litos? Temos que montar o andamio e poñer esa primeira hilada. A mí, faime falta litos. Pois, mentre monto o andamio, se queres, podes meter aí unha man. Despois que me botes as tellas para arriba xa me arreglo eu. Moi ben. Vale. Pois veña, alá onde vas cas botas? E logo non hai que poñer aí a soleira, eu. Para a soleira, sabes cando ven o hormigón? Bueno, pois xa estou preparado. Pois hoxe, en mitade da semana, parece que vai haber bastante choio, porque hoy ven a formigoneira, temos que poñer unha soleira de 4 kilómetros, a tella tamén hai que poñer á vez que se pon a soleira, eu non sei como se van repartir os choios, pero... Litos amenceu mentalizado da dura xornada que viña por diante. Para iso, calzou as botas, arremangou a camisa e púxose á faena sen o duidar. Listo! Litos se encintou unha ventá, el resto eu e a pintar. A ver, ó. Que? Que? Ainda levo só unha fila e xa empapelei, unha ventá, unha porta, un foco. Entre ti e mate empaplaste dúas ventanas, ainda fixaste un lote. E tú puxeches 3 dellas. Bueno, botareiche unha mau, porque xa vexo que sin min non dar feito nada. Entón, pois... Bueno, Non sei a que esperas. paso tella de empece, non? Pasa a tella do que queiras. Vale. O todocampista de Galicia Bonita deulle saída ás pezas preparadas no tempo de desconto da xornada anterior para dar un avance considerável á cuberta do garaxe. Durante toda a semana, os operarios limitaron os seus esforzos agardando na bancada preparados para a última batalla. Mas cando chegou o momento, puxeron a equipa oficial e saltaron ao céspede a comerse ao rival. Bueno, pois xa que vamos poñer unha soleira de 4 kilómetros, xa que vou estar coas mismas estas todo o día, pois vou probar estas novas armas, a ver como tiran. Bastante ben, A verdade que sí, Tiran bastante ben. A ver, ti que, ó? Botache a tella para arriba? Que goloso, chaval. A tella que? A tella Teño que fazer eu todo, A tella tamén aí. Como está ben aí? Vou sair daqui un xogador profesional. Vai vir o hormigón e estamos... Mira. Xa casa xoga máis cos meus fillos, anda a xogar con todo. É como un rapaz. Pero non pensas fazer nada en todo o día, logo, ou que? Tranquilo. Ai, eu tranquilo, xa Xa estou. che dixen que íbamos disfrutar aquí desta zona que temos hoxe. Cando veña Esta Rosa xa semana. disfrutas ti con Rosa. Rosa, tú tranquilo. Cando veña Rosa poñémonos a traballar, que Vale, pareces vale. novo. Pareces novo, eu vou seguir tirando uns tiros. Así traballa Litos, ese é o dele. Enredar e que pasen as horas, traballar nada. Rosa, que? Como vai o peche ese? Bueno, a ver se aguanta. Ao principio case debía dar. Mira ti aí. Aquí pouca forza lle fai, aguanta ben. E non vas facer a churrasqueira. Pois hoxe non se vai poder facer que ao botar o hormigón despois non podemos andar por aí. Pois chegamos ao viernes para podelo facer. Falta fai, comer a comer. Da calada a ver que facela. Eu o viernes voulle facer unha churrascada e non quero que de momento que quede esa, que non anden ali remexendo. É unhas botas de goma por aí non terás, non? No. É que isto foi improvisado e ainda é unha esplanada de carallo. Has ter que meterte cos tenis. Pois van tamén. Bueno, pois nada, a ver se ven o hormigón. Vale. Adrián anda a reclutar defensas férreos para soster o ataque que ha chegar. Mati, faltache moito aí. Non, Pois hai que acabar que ven aí o hormigón. 10 minutos. Pois veña, que temos que acabar de preparar aquí isto todo e despois non se pode andar por aquí. Moi ben, vamos. Estáme estresando, Adrián. Eitos! Sabe onde cojones vai este tipo? Este tipo está de cachondeo xa. Xa a estar na piscina broscando carallo por aí no cuá. Este debe parecer que eu son Rosa. Litos! Que? Para a tella que pasa? Ponse sola ou que? Claro, é que é moi fácil. Subir a tella, poñer o gancho, poñer a tella, poñer a espuma, poñer a tella. Eu solo, é claro, cando estás tú poñéndoa, Litos, pásame tella, Litos, pásame gancho, Litos, pásame espuma. O que é fácil é estar aí deitado. Pois hasta que acabes aí non pedo coa tella. Cando ten que poñer o tellao, mándame a min ir con ele. E cando ten que poñela non quer, mándame a min solo e teño que poñela eu solo. Desta vez negueime. Boa, fai o que queires. Xa lle direi a Rosa o que estás facendo. Queres un chivato? O que vexo é que andan atrás de Litos, que Litos anda co cuá, anda ca pelota, anda na hamaca, anda... Puxo ali 4 tellas e na máis. E como anunciara o adestrador, chegou o ataque en tromba e colleu o equipo totalmente descolocado. Mati, visto! Veña que está aí o hormigón. Hai que sacar isto todo de aquí. Veña. Aí está o formigoneira. Rematou o meu traballo. A ver, pillo, que? Nada, Ahora ti que? sigue dormindo. Xa virá por Rosa a botar no hormigón se queres, senón que o tiren aí. A min dame igual. Ti vaite para a piscina. Podo ir? Sí, vai, vai.
Bien. Ti, deixarme de boa gana, que nada non queres facer. Para ir á piscina non me fan falta. Non, ó. Vou poñer chacletas. Que non se queixe de que lle deixei as botas de auga, Que tiñas postas eu e non me iba a manchar nada. Tuve que poñer bolsas de basura nos pés que, madre de Dios, como me puxen cos bolsas de basura. Aínda que non faga máis que protestar ao árbitro durante todo o partido, Litos nunca deixa ao seu equipo en inferioridade. Podes botar un pouco máis de agua, que ainda ven algo seca. Ben seca, ben dura, ben blanda, ben... É igual, a Adrián non lle vale de ninguna maneira. Teña dunha maneira ou teña de outra, ten que dicir algo. Igual así o mellor acabamos o ano que ven, Bueno, xa logo Matías que está facendo. A saber onde está. Matías, ven palear, hijo! Estes logo se escaqueaban. De vez en cando desaparecía Litos, despois desaparecía Matías, e viña Litos, despois ainda viña José María, e íbanse turnando todos. Menos eu, turnáronse todos. Home, Adrián, probablemente estaban na pausa para a hidratación. Por iso non apareceron ata preto do desconto. O equipo de Galicia Bonita aguantou toda esa primeira parte montando un bo autobús diante da portería. Ou, neste caso, un enorme camión de formigón co que sobreviviron a un ataque sen pausa do fortísimo rival. Bueno, pois un camión listo. Agora que trae o outro, a ver se rematamos. Venga, pachanga! Ah, Que faz? Que malo eres. xa non podía nin car botas. Ainda querían que xogara, boa. Xa lle mandei un trallazo ao aire para poñerme de porteiro, que maldita gana tiña de correr. Mira, mira. Te vas a lesionar. Litos, moito tirito. Eu fui central, a mí non me pasa. E Matías, uruguayo, leñaro, puro cepa. Cal de cara? Ei, Onde vai? Non pasa, Só é un coche. hola. Aí chega arroz, a que nos vai caer, xa o verás. Vamos a ver, que estades facendo? Estamos xogando un fútbol. Home, que estades xogando... Espera! Litos, que estás xogando só o beso, pero a casa sí que a beso sin pintar, a tella sin colocar, é que non hai nada feito. Nadiña. E vos, aquí cunha pachanga. Estamos esperando polo camión, Rosa. O camión de que? De que? Será do hormigón? Pero o camión do formigón tiña que vir ás 4 da tarde. O primeiro xa veu, pero non veu todo nun viaxe que non lle collía. Claro, o chao estaba feito atrás, non diante pouco o había feito. E, bueno, tivemos que explicar un pouco a cousa, e despois parece que se calmou un pouco. É que engaña. Ti, uruguayo. Uruguayo. Ali hai moita calidad, o que pensas? Nin que fora calculado. Sí, Aí parece tendes que o estás camión. como el, gaño eu. Non debíades de estar xogando unha pachanga. Non é imaxe para quedar diante de José María dos da casa, Bueno, veña, ahora guío o Sí, vamos a camión, acabar, senón- pero xa falaremos, Fala de Litos, pero ela tamén lle chega ben, está seguido rosmando. No medio deso, menos mal que xa chegou o camión de formigón e xa seguín ca soleira. Ai, hola, José María, boas. Hola, que pasa? Ven, anda, ven, que vai entrar o camión. Mira tú o Chegaron que temos obra- que facer aí. Xa, pero eso Bueno. só tiñas que facer antes. O que non podes é chegar, eu non podo chegar a unha obra e vervos xogando un partido de fútbol, cando está todo por facer. Agora estamos Ahora- esperando co chisme. Veña, deixadevos de ler e xa Sí, axudar deixa tú a ler e deixanos traballar. Millor vamos pa ali, imos falar alá, porque aquí co ruído... Sí. Vai a 3 patas para un banco, así, xogando ao fútbol, perdendo o tempo. É bo momento para que apareza Rosa. Eu xa sei que eles teñen que descansar, eu, de verdad, son rapaces, son moi traballadores, pero a veces parecen nenos pequenos e dispersanse un pouco. Están aproveitando a ocasión. Bueno, se ti estás contento... Se me fan o choio, Se cho fan pa venres, claro. O problema é se queda a medio facer, depois non vas quedar tan contento. bueno, teñen para outra semana máis, se queren. Non, pero outra semana non podemos vir. Eso non pode ser. Vale. E eu quero que quede o que vos decía tamén ao principio, cando empezou todo. Canto máis se faga, canto mellor cheguemos ao venres, máis cousas podemos facer. A zona da grella está sen tocar aínda, falta por pintar todo isto, hai que acabar a soleira, son moitas cousas, quedan 2 días. De todas formas, eu vou volver mañán, vale? Virei sobre a última hora, imagino, a ver como van, que queda por facer, para que venres estea todo listo para presentar. Vale? Bueno, eles saben o que fan. Sí, eles saben o que teñen que facer. O problema é cando se dispersan e xogan ao fútbol. Na piscina, Na piscina. na hamaca, na... Non fales máis, só, tomo nota. Na portería. Non me contes máis. Vou ver como vai o do formigón e Paréceme tomo ben. nota de todo que non Paréceme sei. ben. Vou ter que tomar medidas. Vale. Gracias, José María. Nada, Chao. Chao.
A pesar dos entretementos, os operarios deron o callo nunha xornada que se prevía crítica na reforma de Ames. Estirar preto de 20 metros cúbicos de formigón nunha tarde tan só cun par de botas non está ao alcance de todo o mundo. O equipo deu o nivel cando máis se agardaba del. Rosa, polo momento, pode marchar tranquila. O clube quedou nas millores mans.